Bueno, boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas por asistir hoxe a este concerto de Luar na Lubre, un dos grupos máis senlleiros da música tradicional galega neste escenario tan maravilloso que é o adro do Santuario das Ermitas no Bolo. Para nós, para a Axencia de Turismo de Galicia, para a Xunta de Galicia, pois é unha gran satisfacción poder traer hoxe aquí e colaborar, patrocinar este concerto e que fora pois tan ben recibido pola cidadanía e contar con este público tan maravilloso. Parece que a choiva nos deu tregua, tormenta, e vamos poder pois celebrar este concerto, que é un concerto moi especial porque está dentro da xira do 40 aniversario do grupo Luar na Lubre. É un concerto incluído pois nese gran programa que son concertos do Xacobeo, un programa da Xunta de Galicia que eleva a música por todos os rincóns de Galicia, non só nas grandes cidades. E nada máis, esperamos que disfrutedes con Luar na Lubre e que este concerto sexa recordado polo menos durante todo o verán. Moitas grazas.